Ben, moi boas tardes a todos e a todas. Ben, eu simplemente quero, dunha maneira rápida, ademais, darvos a benvida, por suposto, e darvos as grazas por poder achegarvos hoxe ao Centro Galego de Arte Contemporánea para asistir a esta conversa, realmente a esta presentación da exposición Caosmos, o cal é unha situación rara porque é unha exposición que xa moitos de vós, supoño que case todos tivestes ocasión de visitar, pero que é unha exposición que quedou aberta para a súa inauguración o día 13 de marzo, o venres 13 de marzo, que era a data prevista para a inauguración, e obviamente, como ben sabedes, esa inauguración e, polo tanto, esa apertura formal, esa presentación pública en rolda de prensa e esa conversa que estaba prevista entre o comisario da exposición, Alberto Ruiz de Samaniego, o artista, o autor da exposición, Antón Patiño, e tamén coa presenza do director do CEGAC, Santi Olmo, non se puido realizar, obviamente, porque nese día, o venres 13, Galicia entrou en estado de emerxencia sanitaria e o día seguinte, xa sabedes que entramos en estado de alarma e, polo tanto, empezou o confinamento obrigatorio. Cando volvemos da situación de rescisión do estado de alarma, obviamente esta exposición estaba aberta, a exposición Caosmos. Como digo, moitos de vos tivestes ocasión de visitala, pero o que non se produciu ata esta tarde, ata agora, que se vai producir agora, é este acto de presentación, de conversa e de toda ocasión co aparello gráfico da exposición, que esta vez sí que é posible, da presenza de Antón Patiño nas salas visitando a exposición, que vai ser o que estea de fondo durante este acto de hoxe. Como digo, hoxe sí que vimos ter ocasión de ter esta presentación, esta conversa. Así que, pola miña parte, máis nada, darlle, por suposto, os parabéns a Antón por esta exposición que nos regala, que nos ofrece no CEGAC, esta retrospectiva. El comentará agora un pouco o que había detrás dese impulso a hora de preparar esta exposición. Por suposto, o comisario, Alberto Ruiz de Samaniego, e con Santiago Olmo, que é o director do CEGAC. Así que, nada, e reitero moitas grazas pola vosa presenza hoxe aquí. Como ben sabedes, a cultura é segura. Temos que insistir na participación, na volta outra vez a actividade normal, dentro do que é normal estarmos como estamos, pero en todo caso temos que volver outra vez á actividade cultural presencial, segura, porque en todas as institucións culturais estáse facendo un especial esforzo e tendo unha especial preocupación por esa experiencia segura dos públicos, das persoas que se achegan ás actividades culturais, pero, temos que volver outra vez a poñernos en modo de cultura presencial e de participar de maneira presencial en todo o que estamos a facer. Así que moitas grazas e comeza entón este acto. Moi boas tardes a todos e a todas. Bueno, este es un momento muy emocionante porque, como decía Anxo, precisamente es como que retomamos una cierta normalidad en la que nos volvemos de nuevo a situar en el 13 de marzo, ¿no? Que era cuando teníamos que haber tenido justamente este debate, este encuentro con el público. Me gustaría, ante todo, agradecer a Antón Patiño y a Alberto Ruiz de Samaniego por el trabajo realizado conjuntamente. Ha sido realmente un placer poder trabajar este proyecto. Y me gustaría abordar, antes de dar la palabra a la conversación, me gustaría sintetizar un poco la idea del proyecto de Caosmos y también explicitar y explicar por qué es tan importante y son tan importantes estos encuentros que se han programado ya desde la semana anterior, cuando estuvimos hablando de Esquizoide, un cómic de los años 70 que realmente fue muy novedoso en la época y que sigue teniendo vigencia. Y realmente estos encuentros que se van a prolongar hasta enero, hasta el final de la exposición,
más que actividades paralelas, hay que entenderlas como actividades desde el interior del proyecto expositivo. Las exposiciones no son solamente la parte visual, creo que hay una parte discursiva que es esencial para comprender lo que son las prácticas artísticas de hoy, y en el caso de Antón Patiño son especialmente decisivas, centrales. También hay una cosa central que son las lenguas. Antón Patiño probablemente sea uno de los más perfectos artistas, escritores bilingües. Circula entre el galego y el castellano de una manera además muy equilibrada. Digamos que hay una lengua poética que es el galego y que es donde además se expresa mayoritariamente en términos plásticos, en términos visuales. Los títulos de las obras están en galego. Y por otro lado hay una parte también literaria que también tiene que ver con lo poético, pero más con la idea de aforismo y con el ensayo que ha circulado en castellano. Y luego hay una visceralidad de la propia cultura gallega que es realmente central. Probablemente sea el artista que más y mejor ha trabajado a favor de la cultura y de la lengua de Galicia, fuera de Galicia, llevando esa militancia cultural en Madrid. Yo creo que ha sido realmente decisivo una normalización a través también de su actividad en el Círculo de Bellas Artes de Madrid, y ese es uno de los aspectos que probablemente también definen esta exposición, en la medida en que era una exposición en la que no se quería abordar únicamente la pintura de Antón Patiño, sino la pintura vista también desde los libros, desde ese activismo cultural, desde su relación con los poetas. Hemos hablado y hemos aludido a estas relaciones en la anterior sesión, y me gustaría recordar, pues, en primer lugar a Lois Pereiro, pero también a Uxío Boneira y a Carlos Soroza especialmente, que han sido, digamos, como interlocutores en distintas épocas de la vida y de la trayectoria de Antón Patiño, y que definen, por otro lado, esa posición central de la cultura como un hecho integral. No hay separación, de hecho, entre lo que podríamos definir como pintura o actividad literaria. Yo entiendo que esa está, digamos, como entreverado, esa cosa entre, de la misma manera que en el jamón hay esa fusión de grasa y carne, en la obra de Antón Patiño hay esa esencialidad en la que todos esos aspectos están íntimamente relacionados, y probablemente el punto de comprensión básico es justamente una perspectiva que a veces se ha llamado perspectiva atlántica, pero que es una perspectiva gallega. Todo está visto, interpretado, leído y vivido desde Galicia. Por eso esta exposición tenía también un sentido de poder redefinir, reordenar, releer la obra de Antón Patiño a través de estas figuras, de estas situaciones. Y por eso, cuando empezamos a hablar de la exposición, fue un proyecto que iniciamos a hablar, yo creo que casi al mismo tiempo en que yo llegué a la dirección de este museo. Y fue un proceso lento, también luego fue un proceso en el que me parecía que debía haber un comisario, que no debía ser, debía estar yo en ese lugar, sino que debía haber un comisario, y la presencia
y el trabajo de Alberto Ruiz de Samaniego en este sentido ha sido decisivo, porque hemos podido trabajar con una gran fluidez y con una gran libertad. Y la exposición, de hecho, lo que ha planteado ha sido una reorganización de esa perspectiva pictórica y visual de Antón Patiño, e introduciendo además todas esas actividades, no solamente editoriales, sino también su relación de ensayo, de investigación, con respecto, por ejemplo, a la figura de Lugrís o a la de Raimundo Patiño, pero también su relación con los movimientos culturales de cada uno de los momentos. Por eso la relación con grupos musicales, con poetas, la vinculación con Rompente, todo eso de alguna manera tenía que estar en la exposición, por eso estos encuentros, aunque también está esa sala en formato de archivo, y el objetivo era precisamente establecer la no centralidad de la pintura, sino cómo alrededor de la pintura se han ido organizando todas estas situaciones, creo, críticas, situaciones culturales, situaciones reflexivas. Hay que decir también, por otro lado, que Antón Patiño en los años 90 tuvo una exposición en el Doble Espacio, en el CEGAC. Fue una exposición que tenía un sentido más experimental, de diálogo con el espacio, y lo que es muy interesante es revisar aquella exposición con esta, porque hay muchas obras que coinciden piezas, pero la lectura que podemos tener hoy y la que se tuvo en aquel momento son radicalmente distintas, porque el diálogo que se establece con el espacio es radicalmente diferente. Es importante, por tanto, el volver a recordar ese proyecto y, sobre todo, el plantear en esta exposición la reconsideración de la obra de los 70, la obra que se expuso, yo creo que recientemente por primera vez en Vigo, quizás en 2009, sí, en Casa das Artes, donde se editó un catálogo muy singular, con espiral y con una estética inolvidable. Y a mí me parecía muy importante el que la estructura no fuera cronológica, no estuviera, digamos, compartimentada por años, por fechas, sino que las obras pudieran dialogar y pudiéramos descubrir esa visualidad que al final tiene la exposición, que es una exposición casi que no se puede contar, es una exposición que hay que recorrer, es una exposición itinerario. Bien, para mí eso es lo más importante, esa cuestión absolutamente visual, es como una instalación. Alberto, ¿cómo ha sido para ti? Me gustaría que empezaras ahora Gracias, a plantear tu visión tamén. Non sei se me escoita, sí, non? Sí. Bueno, pois, xa que me das a palabra, precisamente falando do que é a posta en escena dunha escolma ben ampla, no, do traballo de Antón. Desde o principio tiñamos claro que non tiña que ser un traballo museográfico no sentido máis casi máis petrificante, non, que pode ter o concepto de museografía, non, sino que eu sempre lle dixen a Antón desde o primeiro día que nos vimos xa para comenzar a pensar nesta exposición, que é un dos artistas máis coñecidos de Galicia, pero que
teríamos que facer unha exposición que sorprendese mesmo aos que coñecían ben o traballo de Antón, non? E que, de certa maneira, tratase de ser unha leitura inédita, unha proposta que sorprendese a todos aqueles que xa coñecen ben o traballo de Antón, como somos todos nós os que estamos aquí, non? E debo decir que desde o principio Antón entendeu perfectamente a idea, e non só entendeu a idea, sino que me fixo traballar moi pouco a min, a verdade, porque foi unha das exposicións máis, eu diría que se desenvolveu dunha forma máis dinámica, máis tersa, sen ningún tipo de atrancos. Foi unha exposición do máis lúdico, non só nos momentos que estivemos nos seus estudios en Madrid ou en Vigo, sino mesmo na operación xa física, empírica de montar a exposición aquí no CEGAC, que foi unha experiencia das máis lúdicas, realmente, das máis divertidas e das máis empáticas que eu podo lembrar, que tiven con algún artista. E eu creo que esa é un pouco a clave desta exposición, que é un Antón Patiño, onde está todo Antón Patiño, pero feito cunha estructura, por decir así, cun carácter de montaxe no sentido máis pleno da palabra, é dicir, supoño que todos tedes visto a exposición, non? Pero a exposición é, como decía Santi, é unha exposición que hai que pasear, é unha exposición para percorrer, non é unha exposición para ler, ou por moito que moitos temesen que unha exposición de Antón Patiño Ruiz de Samaniego podía ser un pestiño para ler importante, non? Pois non hai nada que ler, non? É unha exposición, eu diría que peripatética, non? Unha exposición tremendamente dinámica, e eu creo que mantengo un pouco ese pulo, ese ánimo que tanto Antón como eu tivemos os días da montaxe e todas as reunións previas que tivemos con Santi tamén, tanto en Vigo como en Madrid, e tamén con Bencho, que eu creo que debería estar aquí, porque participou moito nesta exposición, non? Claro, a exposición, desde o principio, ten un percorrido algo sinuoso, un percorrido elipsoidal, non? Que vai desde case a entrada, non? Un post-umbral, desde este post-umbral que temos aquí diante, e logo vai facendo unha espiral, non? Un proceso espiraloide, e vai baixando cara ás entrañas do centro, non? Do museo. Eso, desde o principio, tanto a Antón como a min nos parecía unha vantaxe, non? E a vantaxe era, por un lado, ese descensus ad ínferos, non? Ese descenso abisal, non? E se pensades un pouco na exposición, é evidente que hai unha baixada, non? Mesmo no sentido cromático, non? Desde unhas propostas brancas e lumínicas ou de tonos máis cálidos, hai un intermedio do que falou moi ben Santi, que é todo ese arquivo hipertextual ou cultural, e despois xa entramos, por decir así, nas entrañas da besta, non? Hasta que finalmente chegamos ás salas finais onde todo se mistura en negro, non? Onde toda a luz inicial transfórmase en catástrofe, non? De maneira que sempre pensamos, bueno, por un lado, sabedes que hai a espiral, non? O funcionamento, esta dinámica espiraloide é moi característica do imaginario de Antón, non? Dos emblemas que usa Antón, e nese sentido, pois Santi, con estes espazos que nos ofreceu, pois xa nos facilitou de entrada esa disposición espacial, e mesmo ese percorrido, non? A exposición eu creo que está pensada, como dicía, para camiñar e para merodear en torno aos cuadros, e mesmo para facer un vaivén, non? Xogos de ida e volta, como, por exemplo, na sala de abaixo, onde vemos toda esa disposición de ánforas ou de concas, non? Que un ten que percorrer tanto polo verso como polo reverso, non? Como se estivese viaxando dentro dun libro, non? Percorrendo as páxinas enormes dun libro xigante. De maneira que, desde o principio, foi unha idea de estratificar esta espiral, non? De xogar con estratificacións ou de pensar que o espacio non era un espacio
único, non era un espacio homoxéneo, sino que era un espacio craquelado, un espacio cheo de zigzags, cheo de cicatrices tamén, que en certa maneira validaba moito a imaxe de Antón Patiño, non? A emblemática de Antón, non? É un cerebro, por decir así, cheo de voltas e de reviravoltas, non? Un cerebro que mesmo ele é laberíntico, non? E, como sabedes, a idea da maraña, a idea do labirinto, é unha das forzas, das ideas forzas, non? Ou das figuras forzas da poética de Antón de Patiño, non? E nese sentido, a resposta que dunha maneira casi inmediata se produciu pensando na espacialidade do CEGAC tan plena, tan fermosa, non? Unha das cousas que todos os días comentábamos Antón, Menchu e eu, é que habería que agradecerlle a Xiza o que fixo aquí, non? Porque a disposición espacial que nos ofrece este lugar é increíble, é dunha potencia, dunha capacidade de crear perspectivas, de xogar cas distancias, que a unha pintura como a de Antón venlle moi ben, non? E nese sentido, e isto hai que decirlo porque é así, a gran idea da exposición é unha idea do propio Antón que eu creo que xa estaba latente noutras exposicións del, pero que aquí eu coido que alcanza unha especie de acmé ou de kairós, non? De manifestación plenaria, non? De todo o que estaba aí como dinámica de traballo, non? Que é a idea dos mosaicos, non? Ou dos polípticos, non? Que é unha idea que, claro, acaelle a estes espacios como un guante, non? Como unhas luvas a unha man, non? Claro, o políptico ou o mosaico, eu prefiro chamarlle mosaico, mesmo polas referencias case tamén historiográficas que tengo, a propia idea de mosaico, ou a idea mesma das pegadas na terra que ten o mosaico, non? Ou de reminiscencias de formas antergas, non? A idea do político ou do mosaico resume tamén perfectamente un pouco toda a poética de Antón, non? Que é unha política que quere ser holística, pero que non pode máis que traballar desde o fragmento, non? Desde o esnaquizamento, non? A idea de que non hai percepción de conxunto, sino que os conxuntos están rotos, están dislocados, están misturados, non? Están pensados en segmentos. Esa é unha idea que o políptico ou o mosaico creo que manifesta casi gestálticamente, es decir, dunha maneira fenoménica, non? E nese sentido, poucos sitios como o CEGAC poden permitir manifestar esta idea dunha forma, como digo, tan plenaria, tan rotunda, tan fermosa, tan plena de formas como a que nos facilitou o CEGAC, non? Ben, pensar en segmentos ou pensar en fragmentos, indagar en torno a esa percepción dislocada, non? Eran un pouco ideas que estaban desde o principio, cando nos reuníamos, Antón, Santi e máis eu, non? Pensar en segmentos é unha expresión dun dos escritores ou dos pensadores de referencia de Antón desde hai moitos anos, como é Antonin Artaud, non? Unha expresión do propio Artaud, pensar en segmentos, non? E eu creo que é outra das claves para entender un pouco a forma de traballo de Antón, non? Onde non hai, como digo, non hai homoxeneidade, non hai tendencia ou creencia na unidade, non hai un pensamento monístico, sino que hai un pensamento esnaquizado, efectivamente, un pensamento que traballa en torno a polaridades. Eu non diría que nen sequera dialécticas, sino a polaridades confrontadas, non? Mesmo por veces violentamente enfrentadas, non? En formas de relacións disyuntivas ou en formas de tensións e valeiros e manchas e oscuridades, non? E en medio de toda esa dialéctica confusa, desa dialéctica tensa, afloran signos, afloran fragmentos de discursos de signos un pouco como aboian no mar as pegadas
dos pecios ou dos naufraxios ou as cousas que vai deixando o fluxo das ondas ou das mareas na ribeira das praias. Outra das ideas, non sei se me estou alongando moito ou continúo, a miña idea era un pouco que falásemos os tres, pero se vos parece, xa que teño algo apuntado aquí, pois aproveito. Outra das ideas que creo que están na exposición e que manexamos desde o principio e que para min é fundamental para entender o traballo de Antón é a idea de azar, que estaba xa dunha forma moi clara, moi evidente na exposición da que falaba Santi do doble espacio. Naquela ocasión había unha referencia explícita a Mallarmé e ao golpe de dados, o coup de dés e toda a relación malarmeana co azar, ca imposibilidade de ordenar ou de prever o acontecer. O azar é unha acción básica, creo, na pintura de Antón. Eu creo que, en realidad, el debe pintar, bueno, sei que pinta, legislándose por este azar, como se o azar fose a acción básica e mesmo a acción máxica tamén que vai dinamizar todo o proceso plástico, todo o proceso pictórico. De certa forma, a pintura non é máis que un azar engadido ao propio azar existencial. Eu creo que iso tamén é moi claro nas propias, cando un contempla as obras de Patiño, nas pinturas de Antón. De maneira que é curioso, e hai un funcionamento casi paradoxal, un funcionamento paradóxico, que estamos ante un dos artistas máis intelectualizados do panorama galego, do panorama nacional. Todos coñecemos, Santi destacouno, todo ese componente discursivo, todo ese componente cultural, toda esa intelectualización que sen dúbida está nos alicerces da figura de Antón, e, sin embargo, a súa pintura non se pode concebir sin esta especie de forza adialóxica, sin esta especie de forza prelingüística, sin esta especie de forza que recusa o traballo do intelecto, que recusa o traballo dos conceptos, que recusa unha vez tras outra como un embate de mar a proposta máis de orde, máis discursiva, máis culturizada, máis intelectual. Non hai como un rexeitamento a todo tipo de superestructuras, xa sexa cultural ou ideolóxica ou mesmo lingüística, que a pintura está manexando, que está facendo pulir continuamente, o que lle está dando pulo o acto pictórico. E eu creo que así deberíamos entender, por exemplo, moitas dos sinais que nos envía a plástica de Antón. Por exemplo, o gusto que cada vez é máis evidente nos últimos anos da súa obra, o gusto polo branco, o gusto polos valeiros, polos espacios de ausencia, eses brancos ou eses rostros en desaparición, que son característicos que adicamos unha das pequenas salas de abaixo, como unha especie de cripta casi entre gnóstica e prerromana a estas facies, a estes rostros do valeiro. Bueno, pois, esa idea do valeiro, da brancura, dos mesmos círculos de valeiro, que están tamén nas salas de abaixo, son moi próximos a toda esta idea de antidialóxica ou antidiscursiva ou anticonceptual do azar. É como se estivese traballando a partir dunha significancia blanca, ou dunha significación branca. Teño destacado aquí, por exemplo, unha serie de pinturas que están abaixo, que se titula precisamente Memoria Branca, que de novo é unha sorte de oxímoron, ou de dialéctica sen resolver, porque se hai algo que non está valeiro ou que non ten significancia branca, xustamente ha de ser ou debe ser a memoria. Bueno, pero o azar é casi diríamos que o imposible que procura ese nadador que é o pintor, a illa que a cal hai que chegar sería justamente o azar, porque o azar é aquelo que nos impide pensar, é aquelo que somos incapaces de
de facer discursivo, non? O que nos violenta, o propio acto de orde do pensamento, non? E, bueno, dai ven o título Caosmos, que parece que é unha destas profecías autocumplidas, non? Porque, en certa forma, recibimos o castigo dos deuses por ter este nome posto para a exposición a todos. Caosmos, pois, efectivamente, o momento deunos a razón dunha forma tremendamente obscena, tremendamente evidente, tremendamente enfática, a esta idea de que non hai caos nin cosmos, sino que hai unha dialéctica confusa entre orden e caos, entre principios regulativos e principios de dispersión, que é justamente ese termo que inventou James Joyce, que se chama caosmos e que usou Deleuze, usaron Deleuze e Guattari no famoso Antídipo, que eu creo que é unha das referencias tamén filosóficas que un debe ter en conta cando pensa na poética de Antón, non? En fin, me gustaría destacar, se acaso, como primeira entrada, para non coller demasiado a palabra, non? As 3 ou 4 figuras fundamentais que eu creo que vertebran o que articulan esta exposición e que, en certa maneira, tamén articulan o imaginario de Antón, non? E que todos coñecemos, pero que eu creo que isto sucede como nos soños, hai que rememoralos para iluminalos cara a figura diurna, non? E estas figuras son, algunhas xa temos falado delas, non? O laberinto, as marañas, as redes, as manchas, non? Son todas figuras que eu diría que están moi cerca, que son moi próximas de procesos oníricos, non? Da linguaxe dos soños, non? Son figuras que remiten claramente ou que lindan co inconsciente, non? Co pulo do inconsciente, non? Se o pensamos, son todas figuras de confusión, son figuras pre ou post discursivas, pre ou post lingüísticas, figuras dunha intelixencia que busca saída pero que non atopa, figuras dunha finalidade sin fin, non no sentido kantiano, sino justamente no sentido de que non hai saída, figuras de inintelixibilidade, figuras enmarañadas, justamente, figuras laberínticas. E si a mí se me daría a escoller que figura de todo este campo, de todo este despregamento que fai Antón eidético, creo que é a que está rumiando ou batendo como o corazón oscuro de toda a poética dele, eu diría que é a Mancha. A Mancha como justamente esa pulsión do inconsciente, como esa forza, como ese espacio de no man's land. A partir de aquí xa non hai esperanza, la xate ogni esperanza. A Mancha é o espacio do non saber, está claro. E é o espacio primiserio tamén, é o espacio das orixes, o espacio que se albisca pero que non se conquista nunca, é o espacio que, como diría eu, que rozamos mediante os procesos oníricos, claramente, pero é un espacio tamén de carácter alucinado, hai na pintura de Antón, hai un componente alucinatorio moi forte, de novo unha contraposición a esa idea de pintor intelectual, ou de pintor frío, ou de pintor culto. Eu creo que a imaxe de Antón sempre está do lado do soño, nunca está do lado do que entendemos por cultura ou por discurso, sino que está sempre do lado do soño, do lado ou buscando justamente o que non se sabe, o que non sabe, o espacio de non saber. E como se busca ese espacio? Pois a través deste tipo de procesos paradiscursivos, que eu creo que a figura das alas, que non son, eu diría que non son plenamente de paxaros, sino que son alas, son meros símbolos, son formas gravitacionais, son formas de levitación. As alas en Antón son metáforas dese voo que aspira a ese afora,
do sentido, non? A ese afora, a ese non saber, a ese territorio ou a esa espacialización non todavía signada, inédita de signos. E, bueno, xa non me quero alargar máis, destacaría dous signos máis, ou dous figuras máis. Hai unha figura que a min me gusta moitísimo, e Antón sabe, porque comentamos moitas veces, que é a figura do pesanervios, non? Que eu creo que é tamén como unha das sinaturas de Antón, non? Antón é un corpo tatuado, non? E que vai tatuando os espacios que vai tocando, que vai pisando continuamente, non? E unha desas tatuaxes, sen dúbida, é o Electric Man, bueno, eu chamolle sempre Electric Man, pero sei que non é Electric Man, Antón, que é o corpo artodiano, non me lembro agora como... Sí, pesanervios, Michelin, o pesanervios. Un Michelin anoréxico. O Michelin anoréxico, o Michelin posmoderno do milenio, non? O pesanervios, non? Que é outra referencia a Artaud, non? Que é este corpo electrizado, imantado, non? Cheo de enerxías, non? Mesmo corroído por este campo imantado, non? É un organismo eléctrico, non? Por eso decía o de Electric Man, non? E iso remite a toda esa, de novo, a toda esa instancia pulsional, neuronal, nervional incluso, non? A toda esa determinación nerviosa que está detrás da plástica de Antón, que está chea de imantacións, de forzas, de cortocircuitos, outra vez a idea do fragmento, do espasmódico, non? Hai unha frase que el gosta de citar, que a arte nos devolve, a arte devolvenos a unha realidade imantada. Eu creo que é unha das expresións máis certeras que podemos utilizar para resumir a poética de Antón, non? A arte devolvenos a unha realidade, ou devolvenos unha realidade imantada, non? Bueno, pois, efectivamente, as imaxes imantadas colonizan un corpo que é o do pintor, visitan obsesivamente o cerebro e as neuronas do pintor, tatúan o corpo do pintor, o conmocionan, o emocionan, non? Contaxian os seus propios xestos e, finalmente, ese proceso de enerxitación ou de enerxías contamina o propio acto pictórico e devolto cara aos nosos ollos. E unha imaxe, con isto remato, se vos parece, esta intervención, é unha imaxe que de novo funcionaría como o outro lado da imantación, que as ánforas ou as concas, ou, non sei como chamalas, eu chamolle ánforas, que é un dos motivos últimos de Antón e que está tamén dunha maneira esplendorosa, verdade, nas salas de abaixo, que é o motivo xustamente de recoller esa enerxía, non? É o motivo de que a arxila, que é a materia mesma, non? A metáfora da materia per se, é a materia que se contaxia desa enerxía, que se elastiza con esa enerxía, que se vai conformando nun proceso metamórfico, nunha dinámica metamórfica, e que vai condensar xustamente ese fluxo de vida, de auga, de creación, non? A ánfora envolve o misterio da vida, non? Recolle todo ese pulo que é recollido xustamente nas concavidades das ánforas, non? As ánforas volven a ser outra vez os recipientes dese imposible originario, non? Os recipientes desa materia madre, desa materia mater, que nos envolve unha vez tras outra, que nos imantiza unha vez tras outra, e que nos leva cos seus ritmos, se queremos, espiraloides ou circulares neste proceso fascinante, hipnótico, que é a existencia plástica que nos ensina Antón. Sí, moitas grazas. Moitas grazas, Alberto. Moi emocionante escoitar aquí a Alberto Ruiz Samaniego, a Santi Olmo, a presentación de Anxo Lorenzo, que falaba precisamente destes tempos anómalos
ainda que non sei ata que punto podemos definirlos así. Agradecer tamén a presenza da Directora Xeral de Patrimonio. E eu penso que estamos aquí efectivamente nun espazo máxico, que é unha obra mestra da arquitectura. Penso que é a mellor obra, a mellor peza de Álvaro Siza. E aquí estamos falando de ánforas, dun espazo acougo, dunha realidade cóncava, da pintura que flúe, que é unha enerxía líquida, tamén que é un campo de contrarios, efectivamente, que a Osmos ven sendo unha sorte de hibridación de proceso dialéctico onde habería tantas posibilidades de enfrontamentos de contrarios para esa imantación, digamos, de positivo o negativo, que podríamos simplemente, alrededor de eso, centrar todas as palabras que podo decir, non? Pero, inicialmente, de primeiras, unha, non? A proposta de Santi de incorporar na retrospectiva que non necrospectiva. A proposta de Santi de partir dende o adolescente obriga, lóxicamente, a un reto complexo, non? Porque non sempre é doado asexar cara a cara nun tete-a-tete coa distancia de décadas con relación a unha realidade, digamos, da adolescencia, que, por un lado, está a melancolía fronte á neneza que queda atrás xa, pero sobre todo está un mundo de soños, de rebeldía, de insumisión, e aquí tratábase nada máis ni nada menos que de mirar cara a cara ao propio adolescente que un foi, non? Entón aparecen as pezas dos anos 70 e o contexto tamén cultural dos anos 70, non? En diálogo coa situación actual. Entón temos xa de entrada un posible campo magnético biográfico, ou, se queredes, os diferentes socalcos, os diferentes estratos desa realidade miña, dese devalar vital, pois, de algún xeito, reflicten momentos distintos e momentos intensos, non? Tamén hai unha dialéctica presente en Caosmos, unha vontade universal, no propio título, e no remate, porque cando antes falaba Alberto, eu pensaba que Galiza, esa posición última da plataforma continental europea, é un sitio privilexiado para asexar cara ao abismo, non? Entón, a mostra, ese relato que artellamos na mostra, remata precisamente con esa entrega cíclica da desfeita, desa realidade globalitaria, onde sí que estamos como ubicados como na vanguarda da sociedade do risco, non? Entón, aí, aparte de resolver na proposta da exposición, no diálogo con Santi, con Alberto, con Mencho tamén é certo, non? Pois resolver, digamos, o diálogo coa arquitectura de Álvaro Siza, porque Álvaro Siza é o representante tal vez meirande do movimento continuo na arquitectura, o tempo do espazo da arquitectura moderna, do movimento moderno entendido como espazo continuo. Un pouco, se pensamos en Mies, nesa peza ao Pabellón Barcelona, isto estaría a carón deso, pero noutro sentido xa nunha lógica, nun certo xito de constructiva, non? Eu teño unha fascinación cada vez meirande por este edificio e quería que na mostra que tamén se reflectira, quería que as pezas, as xeiras, os fotogramas, porque tamén poderíamos falar destas series como se fosen fotogramas dunha instantánea, digamos, dinámica, non? Que dialogaran con ese acougo, ese espazo acougo que representa de xeito magistral aquí nos diferentes socalcos, porque sí que existe esa vontade de ir cara abaixo e o tempo que podemos tamén se cada subir, igual que podemos facer dunha catástrofe, tal vez catástrofes iniciáticas, non? Eu pertenzo á xeración Policomander, que foi o petroleiro que estivo na miña adolescencia ali na Ría de Vigo, pero haberá xente aquí que sexa do Casón, do Urquiola, do Prestige, non? Curiosamente, as mareas negras miñas xurdiron no Casón, onde non houbo marea negra, non houbo chapapote, pero sí casi medio cento de mortos, unha evacuación apocalíptica da Costa da Morte e os toupar os bidóns que non sabíamos exactamente que tiñan, non? O sea, de súpeto esas poboacións ficaron abandonadas, non? Eu o que quero dicir con isto é que Galiza, o mundo, nesa tensión que a mí interesa moitísimo, nesa tensión universal,
que hoxe houve de nós, pois, penso que un dos retos da nosa xeración, das xeracións posteriores e das anteriores, estou pensando en Brais Pinto, sería a reinvención de Galicia, non? En ese sentido, os emblemas cos que contamos, sabemos as texturas, as voces, a memoria, a natureza, esa natureza fondamente humanizada que dicía Otero, non? Esa paisaxe como unha realidade, esas voces dos poetas, non? De Rosalía, de Calois Pereiro, Pimentel, Carlos Oroza, non? Os garabatos pulsionais de Uxío Novoneira, non? Digamos que esa realidade da modernidade cultural galega e a que a mí me interesaba expresar tamén, non? Porque, ao máis de que fale eu agora aquí, ou que falemos da arte, sempre habría que partir da convicción de que a arte é un proceso transpersoal e que realmente ten máis forza, efectivamente, dentro do meu criterio, todos os elementos da desorde onírica, do inconsciente, do que está aí latexando vivo, da presencia mesmo desa imensa maioría das xeracións antergas, non? Da maioría, como din algún pobo chamado primitivos, non? Entón, hai un proceso lento. Esta mostra, efectivamente, naceu pola suxestión de Santi, ademais dun contexto que sí que era a marxe do edificio, tamén quería decir que aquí onde o director do meu criterio apuntou unha xogada increíble, non? Porque eu non sabía que a mostra estaba coas crevas de Torres, ni tampouco sabía da sorpresa de Man, que para min é un dos grandes artistas galegos, non? Entón, resulta como moi interesante, digamos, o deseño xa imos decir, coincidencias, non? Coincidencias claramente elaboradas alrededor da presenza do océano, do mar, non? O océano, o mar, poucas cousas hai tan na gramática das cores, poucas cousas hai tan magnéticas e tan hipnóticas como asexar cada liña do horizonte ou ver o azul traslúcido, esas variacións de centos de matices do mar, verde esmeralda, azul traslúcido, facendo o despello do oceo. Pero que sucede cando o mar no inverno, ou ben da perspectiva mariñeiro, ou ben mesmo dende esas catástrofes cíclicas que falábamos antes, pois hai a cada outra dimensión, non? Eu quería que aquí o espectador que se mergullara na mostra fixera un percorrido lento, devagar, tampouco dedicándole moito tempo, pode ser 20 minutos, media hora, a xente tampouco temos hoxe moito tempo máis, non? Pero sí que fixera un itinerario de inmersión nunha pulsión oceánica, non? O que move os seres humanos, un dos factores máis importantes que Freud, por certo, analizou no desguello, no malestar na cultura, no comenzo, no limiar, e o sentimento oceánico, non? Entón, eu penso que os galegos, aínda que un sexa da Ribeira Sacra e da zona do interior, os galegos somos seres anfibios, estamos un pouco da cabalo desas dúas, do bosque sagrado, da sensación das fragas dos outros, desa masa impresionante da paisaxe, e desa paisaxe humanizada, efectivamente, e logo a cultura campesiña, ese fascinio pola liña do horizonte, que é unha liña tensa. Nese sentido, tamén poderíamos considerar a liña tensa do horizonte do mar como un arame. Podería ser tamén o dibuixo dunha liña, un trazo continuo, que pode facer un poema, por exemplo, de Lorca, dedicado a Santiago, pero tamén podemos facer con eso outro garbato, outra volta, outra reviravolta, outra, xa temos, por exemplo, a cabeza do Pesanervios, do Electric Man, non? Seguimos e podemos facer o resto das extremidades, simplemente, casi dun xeito moi, como se pode dicir, moi insomne, non? Pero tamén seguimos e vemos que o Pesanervios está abaneando a dereita a esquerda, porque está na corda frouxa, está na corda dun arame, el mesmo é un arame. Así como temos que ver a tensión, digamos, da modernidade, a tensión dunha sociedade do risco, a sociedade dos regímenes globalitarios que estamos vivindo. Entón, nese sentido, Pesanervios, efectivamente, tal como o di Alberto Ruiz Samaniego, ven sendo o emblema antropocéntrico, entre comiñas, habería que poñer, porque, claro, é un suxito xa non dramatizado, senón que está transparentado, digamos, sería como un resorte. Se ve Penelas
atinou nunha ocasión cando dixo que era o filamento incandescente dunha bombilla, non? Teríamos que ver o pesanervios así, e teríamos que ver as polaridades tamén así, mesmo neste edificio, non? Falábamos antes de espazo continuo, pero temos que falar, ou falaba Alberto, de luces e opacidade no espazo, aquí, non? O sea, se aí temos de novo, se temos aí, por certo, a guerra civil entre luz e sombra, representa casi o eixo do dramático. Que pasa co branco, que a entrega branca derradeira? O branco é a máxima intensidade de refracción da luz. Eu traballo con óxido de zinc, de mesmo xeito que cando meto negro, que encargaba, por certo, a Alemania en grandes cantidades, era óxido de ferro negro sintético da Bayer, non? Para facer aquelas mareas negras, digamos, ese test Rorschach tamén, non? Das manchas, non? De feito, nunha mostra que fixera en Conde Duque, falaban do pintor da mancha oceánica, porque era xusto no momento aquel, non? Por outro lado, se fixéramos tamén un pouco onde nace esta exposición, tamén cumpriría falar de outros espazos, desa mostra que falaba Santi, do adolescente en Vigo, con ese arame tamén, ese alambre, ese muelle rompente, ahora que estamos traballando precisamente no libro do rompente, que é o que pecha a presentación do rompente aquí, vai pechar, digamos, o ciclo de actividades paralelas, non? Entón, co seu berro de guerra, o seu berro último, non? Que vai ser o título do libro, non? Eu estou moi contento tamén dese traballo paralelo, non? Son moitas as cousas que se podrían decir, a verdad, pero casi é mellor cortar así dun xeito brusco, non? E deixar que Santi lance alguna, ou Alberto, ou calquera de vos que pregunte algo, porque eu teño un pouco de medo, porque muchas veces pon así o sinal de tempo, pero outras esquécese, non? Dicilo todo, falaba Voltaire, é o segredo do aburrimento. É unha cousa que non podemos hoxe permitir nun momento tan intenso e que exista a palabra aburrimento, non? Estamos todos, efectivamente, no estado de, decía unha miña veciña en Vigo, confiscados, decía. Confiscados, aínda non, pero estamos nun stand-by, digamos, interesante de cara a xente que levamos moito tempo realmente confinados, porque o traballo das esculcas da cultura sempre son entregas na soidade, non? Entón, o certo é que estamos bastante preparados, non totalmente preparados, pero algo preparados estamos. A realidade de soño, o real e máis o soño, lóxicamente outra dialéctica. Que sucede que a miña dialéctica persoal? Eu non buscarei unha síntese, non? Penso que un erro, un atraso, unha visión, digamos, como se pode decir, piadosa, non? Non sei decir, tese, antítese, síntese, non? É demasiado productiva, non? Penso que hai unha fervenza, unha enerxía dialéctica, nesa polaridade que ten que estar aí latexando, e o que define o espazo do ser humano, esa tensión, está ao punto de equilibrio. O interesante sempre para todos nós, para todos, atopar un equilibrio. Non se trata máis que de pedir ese equilibrio. Do mesmo xeito que, con relación á imaginación creadora, eu simplemente penso que, dende o oído humano, o que podemos facer é, seguindo o principio Colás, traballar nesa lógica, nesa ars combinatoria, cos materiais que temos diante, non? Que poden ser moitos, tanto para o que traballa no oído obxectual como no oído pictórico. Pero, bueno, estamos aquí a agardar a intervención de Santi. Moitas gracias a todos. Bueno, perdón, vamos a dar paso también al público. Si alguien quiere hacer una intervención, yo voy a llevar el micrófono inalámbrico, dado que además está grabando, y para que se escuche en la propia grabación. Si hay alguien que quiere hacer alguna
precisión, alguna pregunta, alguna cuestión para preguntar a Antón o a Alberto Ruiz de Samaniego. É curioso que decías, Antón, de horizonte, porque lembreime que en grego horizon significa debuxar. Bueno, é o acto inicial que tiña que facer o arquitecto cando deseñaba simbólicamente a polis. O horizon era a liña que debuxaba o espacio comunitario do colectivo, dos cidadáns. E lembreime cando comentabas esa idea casi nietzscheana do Electric Man, que está aí aturando esas tensións, como un acróbata de Zaratustra, que nun libro de aforismos de Chillida fala precisamente desa idea do horizonte, e el di unha frase moi fermosa, que é algo así como, non é exactamente a frase, pero ven dicir algo como cunha única liña o mundo se abre e se pecha, e esa liña é a liña do horizonte, é tan fermoso como terrible. É curioso como, cando un está traballando neses límites, a metáfora do horizonte é fundamental. E se tiramos dese fío que fai o horizonte, tamén teríamos que falar da idea do home que se ergue a partir do chan, é dicir, o home que sae como arxila do humus e que é capaz de levantarse, de erguerse, para mirar xustamente cales son os seus límites a partir dese horizonte que constitúe o seu propio estado vital, o seu propio, casi diríamos, territorio existencial, que logo será confiscado por outras forzas, por outros pulos, porque o único que funciona neste estado é o fisco, realmente. Estivéramos xuntos na peza de Chillida en Xixón, recordas? Sí, estivéramos xuntos no Eloxio do Horizonte, precisamente. No Eloxio do Horizonte, do gran Chillida, ali ubicado nese sitio maravilloso que é Montecima, como se chama? Cima de Villa, de Xixón, que é un sitio increíble, nesa atalaya, e o máis curioso é cando Alberto repara que o vento estaba tan forte case como hoxe en Alcabre, o vento e o formigón, que son toneladas de formigón, sometido a unha especie de vibración. O sea, que o horizonte tiña unha acústica tamén. Aí entraríamos un pouco no que pode ser as sinestesias, o sea, cando o principal patrimonio que temos os seres humanos entra en rotación. Eu daquela non esquecerei nunca aquel encontro sobre políticas da arte, onde eu a verdad que fixéramos cruce, sí, era único, eu penso que era casi éramos dos únicos que non éramos xente do mundo no Xixón. O certo é que ese lugar quedou vinculado a esa experiencia ca escultura, que non é das mellores de Chillida para mí, pero a sensación que tivemos ali de vibración acústica, non? Sí, de feito, é unha experiencia oceánica, no sentido freudiano, que ti comentabas, non? Sí, totalmente. É unha experiencia de fusión, justamente, con ese principio. Porque o sentimento oceánico sería de despersonalización. O sea, sería auga na auga, diría Batalla, non? Entón, a sensación de ser un grao de area nun inmenso deserto, non? O sea, o sentimento oceánico é a sensación de achegar a unha infinitude onde o ser humano desaparece, que é dicir, resolve todos os atrancos, como persona física, como persona xurídica. O sea, ti xa non tens ningún atranco porque estás, iso que pasa cando estamos vendo un sol por. E por eso que é importante, eu penso que na arte, nas experiencias, sobre todo nun arte tan fermosa como pode ser a arte da pintura, é tan potente, tan poderosa conceptualmente, é tan difícil, non? Pues a pintura goza hoxe en día dun estatuto de virtual invisibilidade por descoñecemento, por ignorancia, non? Por iso que a estética, que un aprendizaxe, precisa de coñecemento. O que pasa é que non hai que coñecer o primeiro Marx para saber que os sentidos humanos son decisivos. Non temos por que ler a Marcuse para saber para ser conscientes desa obviedade, non? Pero sí que nun mundo administrado o que pode aportar tal vez o artista unhas pingas de desorden, non? Porque orde xa hai moito, non? Sí, azar, non? De azar, sí. Non, Chicollelo. Eu quería facerte dous preguntas. Uma, como podrías describir ti
o que eu penso que é unha presencia do pop no teu traballo netamente pictórico. Eu penso que tes unha influencia moi forte no retorno da pintura de Gordillo, que ten unha herencia pop netamente clara, que en tu pintura se pode mirar moitas veces con esas reproduccións de tramas, de píxeles a lo Lichtenstein e que se van recordando ao longo das diferentes series. A segunda pregunta, como levas ti traballar co spray, un pintor tan netamente pictórico, é unha pregunta máis prosaica, non máis de pintura. Traballar co spray, que as miñas experiencias son nefastas para trazar unha liña de calidade pictórica en un lenzo que aquí tes moitos, cos teus brancos, e que con moita valentía traballas con spray e xa está, nada máis. Esas son esas dous preguntas. Sí, bueno, é que de primeira pola fuciñeira e popo que querías decir, non? É que eu entendía do polvo, entendía algo así como decía, pero que me está... Pop. Entendín do povo. Eu entendín do povo. Por eso eu pensei que era do pop, sí. A pintura pop. No, si entendo perfectamente logo polas alusións. Quer dizer que na pintura, en outros sitios de expresión, o labor sincrético é un itinerario. Quer dizer, o sincretismo podería ser un itinerario. Desde logo, é o de Luis Gordillo, non? E por iso aparece aí tamén ese estrato, non? Na miña xeración, eu penso que o pop está aí de algún xeito gravitando tamén. O que pasa que como pode ser que na combinación que cada quen fai, na dose precisa, non? No meu caso non é unha dose significativa. Por exemplo, no caso de Menchu sería meirande o pop, sobre todo na temperatura cromática, non? Pero sí que eu teño moito respeto non só por Luis, por Polque, por moita xente que traballa un pouco a partir da pegada que representaron os anos 60. O que pasa, a min se queda ese sentimento de modernidade que representou o pop e os 60, pilloume novo, aceiteino xa como algo que xa forma parte da paisaxe, sin ese grau de ruptura que podía representar como modernidade, como os plásticos, digamos, o estralampo das cores intensas artificiais, ese tipo, a publicidade, non? Eso xa forma parte dunha paisaxe un certo xito convencional. Con relación ao spray, que os pais sí que é máis ben unha cousa tremenda para que tes que ir con mascarilla, con tal, porque é un tema complexo ese para os pulmóns, non? Pero logo aquí eu vexo máis ben como unha intervención casi como cando facías un grafiti pedindo liberdade nun muro encalado, nun muro ibicenco, non? Nun muro Malevich, tamén se queres, non? Porque eu vexo así como porque cando hai eses marañas ou eses furados, eu tampouco tiña moi claro o que quería facer. De feito, hoxe en día, se teño que falar deso, non sabería moi ben que dicir con relación a eso. O certo que está aí, mesmo ca súa cualidade de xogo, é interesante, porque que sucede ca pintura? A pintura é un artefacto simbólico de primeira intensidade, non só representacional, sino tamén como artefacto, non? Como artefacto poderoso, non? Que pode dialogar co espazo, pode perfectamente incorporarse, e o que hai aquí, o que se fixo aquí, que decir, aí, todo o que hai aí son cadros. Bueno, hagas un pequeno vídeo dunha cabeciña no estudio que aparece saudando, ou as pezas de pintura situadas, oxigenadas no exterior, na praia, en Samil, non? Esas intervencións in situ, digamos, pero que eran como xogos, non nacían tampouco coa idea, eran simplemente uns xogos, porque eso sí que, máis que o pop, a mí interesame ese concepto de xogo como un impulso lúdico, algo que permite, digamos, avanzar, non? Pero sí que, lóxicamente,
o pop é algo moi importante, está aí, o que pasa que cada un logo, cada opción artística vai, con relación á tradición, vai xestionar eso, digamos, vai ser... Depende do momento tamén, pero sí que nos estratos de cada quen, bueno, aquí mesmo, eu penso que aparece un sitio nidio que os recortes en madeira dos contrachapados, as cores intensas, o home do televisores, a propia caricatura, a parodia do dictador nos selos, está o pop aí detrás, evidentemente, non son os puntos, senón está latexando unha comunicación directa a través dunha utilización, digamos, da gama cromática en toda esa intensidade como semellante a que podía haber de cores planas, que sería tamén outra das características, non? E aí sí que aparecería aquí as pingas, digamos, pero aí sí que aparecía como algo importante. No meu traballo actual, menos. Claro, porque aquí a mostra abrangue que se estamos falando dos anos 70, que pode ser eso, o esquizoide ou as pezas esas multitudes berro, non? Que era unha idea curiosa porque era o paradigma do berro de Picasso, do Guernica, pero levado a Galicia e como se fosen os minifundios, as leiras, os eidos, que se levantaran contra o réximen, digamos. Era un pouco os irmandiños, pero había algo como de referencias simbólicas, pero era como se a paisaxe insurxente fosa que se levantara contra un clima de opresión abafante como a que se viviu na época de Franco, non? Entón, esta mostra colle efectivamente algo daquelo, que están nas vitrinas, hai algúns traballos algúns xa máis directos nese sentido de crítica social ou de berro contra a opresión. E logo xa son moitas décadas, claro, hasta chegar aquí agora. O que si mantuvemos na mostra é esa idea dun percorrido que vai chegado a un caso, a un territorio, un rostro, o rostro como territorios, como se fosen paisaxes, noutras laberintos nocturnos, noutras as series brancas, porque claro, tamén aquí hai un diálogo interesante na mostra, para moita xente, moitos de vós, que tedes o catálogo da mostra no dobre espazo, contra o ano 96, porque hai que pensar que esta mostra encaixa perfectamente ca mostra do dobre espazo. Do mesmo sitio que o catálogo que se faga aquí da exposición vai encaixar, porque o dobre espazo non é un espazo que teñamos agora na mostra, está ocupado, digamos, pola mostra de Torres, non? Que sucede con dobre espazo? Que sea estivo. O sea, hai que contar agora, ver esta exposición, pensando tamén que houve hai tempo aquela, onde, por certo, estaba Alberto, con un texto moi bo, estaba Fernando Castro, que logo vai estar en todos os días aquí, Fernando, bueno, o día 8. Nunha charla que vos recomendo, porque vai ser alrededor do que eu chamo a teoría da imaxe, digamos, a miña teoría da imaxe, digamos, libros de ensaio editados por Fórcola, onde fago unha chega á imaxe instrumental, a imaxe nos medios, na sociedade, na era da imaxe na que vivimos, e noutros libros, Manifesto de la mirada, e logo de onde vienen as imágenes, xa desenvolve outras vías, xa creativas, artísticas, de emancipación e de defensa desa liberdade, digamos, que se atopa na cultura e na arte entendida como emancipación, porque o que si penso que quedou claro tanto nas palabras de Santi como na de Alberto, e que o meu interés é en pensar que os seres humanos, digamos, temos, non digo que vivamos nun paraíso, pero sí que temos un paraíso no patrimonio que representan os 5 sentidos. Pero na desorde dos sentidos, tal como decía Gambó, se estaría todo aí, xa teríamos o infinito. Sentimento oceánico, digamos que vontade de infinitude, de intemporalidade. Se nós cultivamos os sentidos, que iso é o que podemos facer traspasando esas liñas que hai, que son como fronteiras terribles, fronteiras de clase, non? Que eu pensaba que cas décadas íamos avanzar nesa eliminación desas barreiras, desas fronteiras, non?
Entón, hai unha vontade de emancipación, iso é o que vos quería decir, non? De que si, tanto coa experiencia artística ou a participación no eido da arte no espazo que sexa, ou ben, en calquera actividade cotidiana, calquera actividade humana que teña posibilidade de creatividade, de conseguir ese equilibrio que vos dicía, pareceme como moi positivo para a xente, para o momento tan difícil que estamos a vivir hoxe, con unhas situacións de shock, de que é un shock, de algún xeito, programado, non? Penso que a arte, a cultura, a educación son grandes espazos de expansión e sí, é posible pensar aí que non fomos expulsados de ningún paraíso, si realmente entramos nesa dinámica de inmersión na realidade creativa e da creación, a pulsión da creación, que é o que define o espazo propiamente humano. Non hai ningún paraíso extracultural, non existe ninguna realidade do espectáculo extracultural con relación ao ser humano. Do mesmo xeito que tampouco existe culturas en esforzos, en encontros, en facer achegas, en desenvolvemento persoal, sen construcción e crecemento da propia personalidade. Si me permites, volvendo á pregunta específica sobre o pop, eu creo que, claro, por un lado, é unha situación epocal, é dicir, Antón decía que era da xeración do buque este... Policomander. O Policomander, eu son do Urquiola, meu fillo xa é do último, así que nos vamos turnando de petroleiros en petroleiros, pero na época do Commander, esa era unha época pop ou post-pop, é dicir, epocalmente a xeración de Antón é unha xeración gordillesca, efectivamente, é a gran figura tutelar, non? De toda a figuración dos 70, e eu creo que tanto en Gordillo como na poética de Antón hai un pop que eu chamaría un pop pulsional, non? Que non é estrictamente o pop norteamericano, é un pop máis perto de prácticas como a de Polke, precisamente, que aquí creo que foi Santi que na citou, non? E eu creo que hai dúas dinámicas dese pop pulsional que enraizan moi ben nas prácticas plásticas de Antón. Unha delas é a repetición. Non podemos entender o traballo de Antón sen esa dinámica de repetición, de replicación. De feito, unha das cousas, das melodías que se ven nesta exposición, a través dos mosaicos, esa idea de eterna repetición, de eterno retorno dos emblemas, que están continuamente percutindo nesa especie de cabeza que se botou a rodar desde o principio. Entón, esa cabeza está asediada, ou mesmo colonizada, por un retorno pulsional de figuras eidéticas ou de emblemas. Entón, hai ese componente da repetición, que, por certo, xa Freud destacara como un elemento fundamental do pensamento, non só do pensamento patolóxico, sino do propio pensamento moderno. Habría que pensar que como quizáis os 4 pensadores fundamentales da modernidade batéronse coa repetición, comezando por Kierkegaard, seguindo por Freud, continuando por Deleuze e mesmo acabando ou en entremedias con Heidegger, diferencia e repetición, por exemplo. E eu creo que o componente replicante destes emblemas é crucial. E nese sentido hai outra dinámica que ten que ver co pop, que non só é a dinámica da réplica, sino que é a dinámica maquinal, non é a dinámica maquínica. E aquí estamos en ordes discursivos de carácter maquinal, que están por riba da propia particularidade subxetiva, é dicir, que nos conforman a todos, que son entidades molares, que diría Deleuze, por seguir que a idea deleuziana, que son entidades molares que nos configuran, que nos resetean a todos en dispositivos maquínicos de carácter reproductivo ou replicante, e nese sentido eu creo que a plástica de Antón está incidindo tamén nesas dúas dinámicas. A pintura de Antón é unha forma de manexar o azar a partir desas dúas dinámicas, ou con esas dúas dinámicas que teñen que ver, que están no territorio da repetición, indudablemente, e que están no cerne mesmo do pop, claramente. Bueno,
temos que pechar aquí, pero vos convido a volver o próximo día 8, que, como dicía Antón, tendremos a presenza de Fernando Castro Flórez para falar sobre esa parte moi consistente da produción de Antón Patiño, que son os ensaios, especificamente eses ensaios que foron publicados por a editorial Fórcola, un deles, precisamente, que saiu este mesmo ano durante a pandemia. Estivo confinado. Estivo confinado, precisamente. Polo tanto, estamos sempre nesa maraña. Bueno, os convido a desentrañar esa maraña tamén o próximo día 8. Moitas grazas. E logo ven Lugares, Libro dos Lugares. Claro, despois tendremos o Libro dos Lugares 2, coa presenza de Manuel Rivas e Estíbaliz Espinosa, que son os dous. Libro dos Lugares 1 leva un limiar de Manuel Rivas e Libro dos Lugares 2 leva un maravilloso limiar, un prólogo de Estíbaliz Espinosa, que é unha especie de meiga. Moi ben, moitas grazas e ata o próximo día.